Coa chegada do bo tempo e o inicio da tempada de praia tamén medran as recomendacións para protexer a pel da exposición solar. Dende as farmacias insisten na importancia de empregar protector solar de forma axeitada. A radiación solar aumenta de maneira notable nos meses de verán, o que fai especialmente importante adoptar hábitos de protección dende o primeiro momento de exposición. Dende o sector farmacéutico as recomendacións están claras: aplicarse crema solar con factor adecuado, a súa renovación cada poucas horas e a especial atención a zonas máis sensibles da pel. O principal é sempre usar crema solar, un protector solar. O ideal é durante todo o ano, pero ahora sobre todo hai que reforzar a reaplicación cada 2 horiñas e sobre todo se imos hacia playas, piscinas e demais, aí unha vez a salir da agua, teríamos que volver a reaplicar. Compaxinar o uso de crema solar con outros métodos como o uso de sombreiros ou a correcta hidratación son tamén recomendacións moi habituais, pero dende as farmacias fan especial fincapé nas persoas medicadas. Se poden utilizar despois outros métodos, hai incluso sombreiros ou roupa que ten xa filtros, xa para a xente que ao mellor é máis sensible a ese sol. E pois acordarse que a xente que toma moita medicación, aí hai ainda que reforzar moito máis a protección solar. E pois, hidratación, evitar as horas puntuales de maior radiación, eso sempre é fundamental. Para a zona facial non sempre resulta favorable usar a mesma crema. Os profesionais afirman que o ideal é usar protectores distintos por mor da composición e incluso da textura. O ideal sería usar distinta porque suelen ser texturas máis agradables, máis que gusta máis usalas, e iso axuda a que a xente as utilice con máis frecuencia. Hai algunhas que xa veñen para o rostro e para o corpo, entón sí que se poderían usar, pero o ideal sempre é levar. Incluso hai ora sticks para reaplicar, incluso brumas que son moito máis cómodas. Dende o sector percibe unha alta concienciación respecto á protección ante a radiación solar, algo que tamén se reflicte nos hábitos de compra. As farmacias sinalan que non están a rexistrar un aumento destacado na venda de bronceadores, mentres que os protectores solares continúan sendo os produtos máis demandados. Hai os típicos que sí que gustalle poñerse morena, pero quizás a xente está máis concienciada a protección, de protegerse máis ao sol e non coller ese queimado que despois te acabas poñendo morena. Pero non, a venta de bronceadores quizás non está tan en demanda. Digamos que a xente busca poñerse moreno, pero con protección. Ademais, os profesionais aproveitan para desmentir un dos mitos máis estendidos arredor do bronceado, o de que non usar protección permite poñerse máis moreno. Advirten de que esta crenza é falsa e pode resultar perigosa, xa que a ausencia de protector aumenta o risco de danos na pel. É un mito totalmente. A xente, aínda que se use protección solar, vas a acabar collendo un color. É un color dentro do que cabe saludable e non unhas queimaduras que a largo plazo sí que poden dar problemas en melasmas e outro tipo de problemas de piel. As recomendacións están claras: a protección solar debe ser unha prioridade durante a tempada estival, independentemente da idade ou do tempo de exposición. Adoptar hábitos responsables fronte ao sol é clave para previr danos na pel.